A ese de Chantada foi o equipo máis madrugador para comezar coa pretempada. Levan alrededor dunha semana de traballo necesaria para afrontar o novo proxecto que dirixe no eido deportivo o lugués Pepe Martín. A preferente se empeza a finales de agosto. É necesario que estas 5 semanas previas pois aproveitemos para cargarnos as pilas e empezar a saber o que vamos a poñer no campo día 27 ou 28. Entonces, bueno, de momento eso, ilusión, gañas, compromiso é o que están sudando os rapaces. Como se afrontou este inicio? Primeiro con unha reunión entre todos, con unha charla que se falou aí? Sí, o que pasa é que a charla tratamos de anticipala xa a semana anterior, é dicir, o día 21 tuvemos unha xuntanza onde asistiron todos os rapaces que estaban convocados para empezar a sudar o día 26, e expoñemos cales iban a ser as liñas grosas do traballo de pretempada e despois ao longo da temporada como se iba a estruturar os traballos. Entón, bueno, aproveitamos para deixar nunha reunión moi claro que íamos a facer. E así o día 26 vestímonos de corto e ás 9:15 estábamos xa empezando a sudar a gota gorda. Ademais, un grupo moi nutrido, falábamos. Sí, a verdade é que é un placer, é dicir, onte, por exemplo, estábamos adestrando, coincidimos os 3 equipos da comarca casi, non? Pero, bueno, é dicir, o que respecta, polo que respecta a Sociedade Deportiva Chantada, pois había máis de 40 futbolistas vestidos de corto nas instalacións. Entón, bueno, eu evidentemente estou traballando cunha plantilla de 22, 25 futbolistas, porque hai que respetar eses descansos vacacionales aos que todos teñen tamén o seu dereito, pero é ilusionante porque, bueno, por número non é deslogo. A primeira toma de contacto serve para ir deseñando a idea de equipo que saltará o Sangoñedo esta tempada que ven. De momento queremos facer un equipo compacto, un equipo que cando non teña a pelotiña sexamos un equipo compacto, porque xa que non temos un dechado de individualidades onde poden estar por riba dos demais, queremos que na fortaleza do grupo, na fortaleza do equipo, baseamos os nosos éxitos. Despois, evidentemente, cando teñamos o balonciño nos pés, que estamos tratando moito balón, durante estas primeiras sesións, pois cando teñamos o balonciño nos pés, saibamos utilizalos, saibamos saber os espacios que queremos utilizar e máis ou menos podemos xogar con un criterio para acercarnos á portería contraria. Neso están os rapaces poñendo todo o seu interés coas dificultades que evidentemente pois, o terreo de xogo pois tamén nos trae consigo, pero bueno, decir, se é difícil para nós, pois eu sempre os digo, imaginadvos por rivales que veñen aquí e veñen sufrir os Sangoñedos, e nosotros ainda lles poñemos algo máis de dificultade porque o rival que teñen enfrente é sólido, pois bueno, traballo feito. Hai moitos xogadores, hai xogadores novos, pero a meirande parte coñecen este terreo. Sí, por suposto, moitos deles estuveron pasados xa na Sociedade Deportiva Chantada en categorías inferiores, e os que viñeron da comarca, ainda estamos falando onde con un par deles, dicían que o recibían con brazos abertos. Directiva, equipo técnico e o propio vestiario teñen esta labor. É un proxecto de presente, sí, por suposto, pero que está xermolando de cara a vindeiras tempadas. Entón, evidentemente, o que podamos madurar nos futbolistas este ano, pois vai ser o traballo, máis o traído que teñan feito para vindeiras tempadas. Pode vir por aí un pouco o obxectivo da vindeira tempada? Sin lugar a dúbida, evidentemente, un equipo que se vai nutrir casi pura e exclusivamente con xogadores da comarca, con xogadores moi xoves, pero con gañas de deixar a súa pegada na preferente. Pois, bueno, evidentemente, se somos capaces de este ano unar esforzos, a pesar de que temos que pasar por algún momento de dificultade, que pasaremos ao longo do ano, pero se estamos preparados para elo e non se baixan os brazos a hora de adestrar, un ano despois de todo eso, con moitos minutos xa nesta categoría, daralles vagar para vindeiras tempadas, pois, bueno, é dicir, consolidar de verdade ou aspirar a metas logos máis importantes. Sobre o terreo enfrontaránse os xoves entre os dous equipos nun enfrontamento interno de ensaio. O primeiro equipo tamén está citado co de Agolada o sábado. A última fin de semana de agosto, coincidindo coas patronais chantadinas, arrancan a competición fronte ao Noia.